A guerra dos botóns. Ola amigos, hoxe ides ver como estes botóns que sempre estaban a pelexar fixeron un día as paces e volveron por colores ás súas casas. Todo foi por causa da miña maxia branca e dun pano vermello. Cando estiven todos xuntos e revoltos, levéinos a un lugar secreto, dixen as palabras máxicas oink oink e manda truco. Os brancos marcharon por un camiño e os vermellos por outro, coa promesa de que nunca empregarían alfinetes nas súas particulares guerras domésticas. Para facermos o truco de hoxe precisamos 2 vasos de plástico, 10 botóns brancos e 10 vermellos, masilla adhesiva e un pano. Aquí están por unha banda os 10 botóns brancos que non gardan ningún segredo. E aquí os 10 vermellos que van presos por un fío que pasamos por cada un deles, como ben podedes ver. A un dos botóns puxémoslle nunha cara un chisco de masilla adhesiva, para así podelo pegar por dentro ao fondo do vaso, de tal xeito que se prememos cun pouco de forza, facendo que pegue ben aí, os botóns non caerán. A hora de metelos debaixo do pano, por moito que os mesturemos, ao inclinar os vasos vai pasar o que tiña que pasar. Os botóns brancos van ir parar todos a un, de volta ao do principio, e os botóns vermellos van quedar no que xa estaban. Agora o truco está nas vosas mans.